Inspector Gadget. Inspector Gadget. Inspector Gadget. Inspector Gadget. Bye, Gadget, bye. Bye, Gadget, bye. Inspector Gadget. Inspector Gadget. O Inspector Gadget. O monstro do lago Ness. ¡Qué alucine, tío Gadget! Escocia é un país precioso. Desde logo que sí, Sophie. Escocia famosa polas súas duchas. Non é ese o lago onde a xente di que vive un monstro. Quizás por iso o xefe Gontier te mandou vir. Non digas parvadas, esa historia do monstro é só unha lenda. Podes mo crer, nese lago non hai nada e menos aínda un monstro. Eu non estaría tan seguro, Gadget. Nunca se sabe o que podes atopar no fondo dun lago. A que non, Marcat? ¿Qué pasa? Pinot, sae dai. Tío Gadget. É horroroso. O que? Non podo ver nada. Fíxate ali. Vaya por Deus. O motor está quente outra vez. Onde metería o libro de instruccións? Ten que estar por ¡Tío aquí. Gadget! ¡Cuidado! Aquí. Jesús! Ben, aquí di frear de contado. Pero se eu xa freara. En fin, por onde íamos? Ah, comprobar o nivel de auga do radiador. Silencio, sentín algo. É vostede, xefe? Fale máis alto, non oio. Tío Gadget, é o xefe Gontier. Ah, iso xo sei, Sophie. Quero dicir que está aí. Vaya, perdoe, xefe Gontier, debino confundir cun carneiro. Lea esta nota e fíxese nesta foto. O profesor Sabichón, sabio de sona mundial. Trasladouse a Escocia para estudiar o monstro do lago. O doutor Gunn quere o secuestrar. A súa misión consiste en protexer o sabio dese tolo. Esta mensaxe hase autodestruir en 30 segundos. Tranquilo, xefe, pode confiar en min. Co inspector Gadget, o profesor Sabichón estará tan a salvo como vostede. De acordo, Gadget. Mire. Espero que Sabichón estea máis a salvo do que estou eu. Escapaches unha vez, Gadget, pero non escaparás dúas. O profesor Sabichón será meu. Está todo preparado.
Sí, Dr. Gang, temos o coche á vista. Excelente. Estás nas miñas mans, Gadget. Así da gusto. Unha estrada ben sinalizada. Vexamos. Tendo en conta a hora de chegada, prevista ao lago Ness, o profesor... ¡Rayos! Esta estrada necesita alguna reparación. Adeus, Gadget. ¡No! ¡No! Disculpen, saberíanme dicir por onde se colle pro lago Ness? Non me gusta como nos miran estes aborixes. Será mellor que marchemos. Aquí é onde nos debía agardar o profesor. Non vexo nin rastro del nin do seu laboratorio móvil. De seguro que foi dar unha volta. Levando o laboratorio con él. Astuta observación, Sophie. É certo. Non teño ningunha proba, pero é posible que o profesor desaparecese. Sobriña, regresa ao hotel. Eu vou partir na súa procura. De acordo, tío, pero ten cuidado. Faltaría máis. Se son tan bo inspector, é pola prudencia que me caracteriza. É inexplicable por que sempre me encontro cun árbore no camiño. Isto non me gusta. O tío Gadget encargaronlle que salvase o profesor Sabichón do Dr. Gang. Finot sigue o tío Gadget e vixíaos en que el se decate. Vou instalar o meu ordenador na outra ribeira do lago. Quen sabe, ata pode ser que descubra o monstro. Mansa obra. En fin, isto está claro como auga. O profesor Sabichón quixo indagar que había no fondo do lago. Para ter unha boa vista, compre situarse nun sitio alto. Claro, nun alto. Por suposto, o profesor Sabichón ten que estar nunha árbore. Profesor, baixe inmediatamente, sei que está aí arriba. Moi ben, de acordo, vou no buscar. Adiante, Galletobrazos. Alá vou. Galletobrazos, este non é o momento de retraerse. Adiante, Galletobrazos. Adiante, Galletobrazos. Está claro que nesta árbore non está. Gadget nin sequera sospeita que estamos aquí. Vaya sorpresa vai levar. A que sí, Marcar? Espero que o radar non me falle. É a primeira vez que o utilizo debaixo da auga. Ali vexo algo. Raios, como di o meu tío. Que enorme e veloz. Se esa cousa se achegase algo máis, sabíase registrar unha imaxe en pantalla. Veña, profesor, xa abonda, sei onde está. Que é iso? Aí hai algo.
Adiante, galletocámara. Ajá, as fotos non menten. Que monstro tan arrepiante. Meu pobre sabichón. Non desespere, profesor. Alá vou.